Cápsulas solidarias. Xa abre o día Letras Galegas no ano Carballo Calero. A alborada da lingua, xuntos nun novo renacer. Xa abriu o día, non esperes en máis a que sexa un bo día, depende de ti que o sexa. Xa abriu o día, pensar e falar en galego unha necesidade, sentir en galego unha arte, vivir en galego un agasallo. Xa abriu o día, recoñecemento aos nosos maiores, comprometidos cos nosos pequenos, solidarios cun pobo. Xa abriu o día, orgullosos da nosa identidade para disfrutar da nosa cultura e dunha maneira de estar e de entender o mundo. Xa abriu o día, xuntos na alborada da lingua. Ola, que tal? Dende Buenos Aires, súmome con gusto nestas cápsulas solidarias, agradecéndolles antes de máis aos organizadores que tivesen a ben contar coa miña modesta participación. Voulles recomendar a lectura de dous libros que a min me gustaron moito cando os lin e que, por motivos diferentes, chamaron a miña atención. Os dous, por certo, publicados, se non lembro mal, no ano 2015. O primeiro libro, escrito por Marcos Calveiro, titúlase Fontán, e publicouno a editorial Galaxia e foi premio de narrativa breve Repsol. Nel, o autor fai un percorrido pola vida de Domingo Fontán, un ilustrado do século XVIII que aínda hoxe non é suficientemente coñecido e menos suficientemente valorado. A biografía deste científico de ideas avanzadas que tivo que superar moitos atrancos ao longo da súa vida para acadar os seus obxectivos, mergúllase nun relato contextualizado na época co que Marcos Calveiro logra trasladarnos aos lectores e lectoras a transcendencia do protagonista dun xeito sumamente ameno e áxil, a través dunha historia que trata de sacar do esquecemento unha figura xenial. Nas páxinas do libro reflíctese o traballo rigoroso que desenvolveu o protagonista para conseguir realizar con suma precisión a carta xeométrica que rematou en 1834 e que non foi superada en precisión ata a chegada das imaxes e medicións por satélite. Don Ramón Otero Pedrallo admirou moito a Domingo Fontán e, de feito, empregaba o mapa como guía de viaxes, mas tamén consideraba que o mapa era unha especie de símbolo vivo de unión e irmandade. E, de feito, a carta xeométrica aparece varias veces citada na biografía do noso patriarca, do patriarca das nosas letras. Lembremos, como na novela Arredor de sí, o mapa fala a través do percorrido que realiza a candea que porta Adrián Solovio, atendendo as indicacións do seu tío moribundo. E acó, en Bos Aires, no ano 1947, don Ramón entregou un exemplar da carta xeométrica ao Centro Galego, onde se conserva aínda hoxe. Ese día, o mapa volveu falar, pronunciando unha conferencia a través das palabras do orador. Dixo don Ramón Otero Pedrallo, máis ou menos. Naquela conferencia deuse un caso maravilloso e quizáis único na historia das conferencias. Era o mapa quen guiaba e falaba polas palabras do conferenciante, que repetía como un altoparlante o que baixiño dicían o vento nas carballeiras, o devalar das ondas nos areais, o madurecer dos pomareiros, e aquel devalar maino e potente da lingua galega no seu ámbito berce e altar. En fin, este texto recrea a vida dun home que soñou dende neno conquistar o mundo, que quixo debuxar a súa terra e que trasladou un sentimento de pertenza colectivo. O outro libro que lles recomendo é
O último día de Terranova, de Manuel Rivas. Libro este publicado pola editorial Xerais. Un libro que, ademais, para o colexio que dirixo, pois ten un simbolismo especial. A librería Terranova, personificada protagonista do libro, é o espazo vital a partir do cal se entrelazan variadas historias e personaxes dispares. O libro preséntanos unha serie de fotogramas alternados con tempos e lugares variados para que nós, os lectores, poidamos elaborar artesanalmente, tamén achegando as nosas vivencias a película final. Terranova é unha loita pola supervivencia, como se fose un mariñeiro galego pelexando nas frías augas canadenses para pescar o bacallau. Mas tamén é un símbolo de resistencia fronte ao rancor valorento do especulador, pois, malia o acoso que sofre, trata de resistir a un presente contaminado de ignorancia e falto de valores e independencia. Atopamos unha liquidación silandeira, como o rumor do río desaparecido que se cita nas páxinas do libro, como o xemido da cadela baleia, máis perturbador este xemido que un ouveo. Unha liquidación do lugar que quería limpar o país de medo e ignorancia. A Terranova chegaban os baúis emigrantes cheos de libros, maletas de libros que procedentes de México e Argentina. E Argentina, Bos Aires concretamente, protagoniza algúns momentos, non só pola presenza de Garúa, senón tamén pola viaxe que realiza Eliseo. Unha viaxe a un lugar no que nunca estivo físicamente. Viaxa a Bos Aires coa imaginación e con ela percorre rúas, visita lugares emblemáticos como Chacabuco 555, saúda persoeiros e recompón unha Bos Aires símbolo de liberdade. A memoria colectiva, a necesidade de perspectiva fronte ás dificultades, a defensa de espazos de cultura e da lectura como canal de liberdade, entre outras moitas mensaxes, xorden como sinais de alerta, mentres transitamos as liñas da obra. Un libro, pois, que animo a ler e que chama a crer que o porvir pode ser mellor. Como di o propio Manuel Rivas, temos que coidar a esperanza. É tan pequeniña. Moitas grazas, saudiños. Bon día, o meu nome é Eduardo Maragoto e vou vos falar da dimensión lingüística de Ricardo Carballo Calero. Primeiro vou facer unha caracterización xeral como lingüista e depois falaremos da súa evolución. Para entender a importancia de Ricardo Carballo Calero como lingüista, penso que debemos ter en conta tres dimensións del que acabaron sendo fundamentais para a propia historia da lingua e que ordenadas cronolóxicamente serían tres. Un coñecedor de idioma, dous, constructor do idioma e tres, a última, planificador do idioma. En primeiro lugar, por tanto, até os anos 60 temos o Carballo coñecedor do idioma. En cuanto estivo vivo, foi, sen dúbida, o autor o máis profundo admirador de todas as manifestacións escritas do idioma. Ele estudaba todo o que se escribía en galego ou sobre o galego. E este coñecemento foi o que levou desde cedo aos seus estudos literarios e á historia da literatura galega contemporánea, onde se ten moi en conta, esta que vedes aquí, onde se ten moi en conta a lingua dos autores das épocas todas que estudaban, non? En segundo lugar, temos o constructor do idioma. Durante as últimas décadas do franquismo, el vai usar este coñecimento lingüístico que ia adquirindo para converterse no arquitecto do idioma. Elabora a gramática elemental del gallego común, cuxa primeira edición é de 1966, esta que vedes aquí. Tamén elabora as normas da Real Academia Galega de 1970 e depois de 1971 e forma as primeiras xeracións de filólogos galegos na universidade, como primeiro e único catedrático de lingüística e literatura galega. Sen todo isto, o galego nesas décadas tería ficado sen os alicerces imprescindíveis para sustentarse como idioma de cultura. En terceiro lugar,
Toda esta sabedoría acumulada vai servir para adquirir na última época, a partir do ano 75, outra dimensón fundamental para a lingua, que é a de planificador do idioma. El converteuse no grande pensador da planificación lingüística que debía acometer o galego para manterse con boa saúde no futuro, non? Neste papel, no de planificador, tamén se vai converter no principal pensador do reintegracionismo lingüístico e vai defender en numerosos traballos, con moito rigor e pedagogía, que o galego non debía perder o tren da lusofonía. Mas qual foi a súa evolución? Como pasou de ser o gramático por excelencia do galego a tornarse no principal pensador do reintegracionismo, non? Que é o seu aspecto máis polémico? Ben, conto-vos, Carballo, en relación a outros autores que cultivaban o galego, el xa destacaba por defender un galego culto asente na tradición escrita do idioma, asente na tradición literaria do idioma, que non sucumbise ante os castellanismos e os enxebrismos que eran tan habituais daquela. E isto é o que o leva a ir tomando cada vez máis en conta o camiño do portugués, non? O modelo do portugués. Tanto foi así que no ano 1975 publica en La Voz de Galicia o artigo Ortografía Galega, que é o primeiro artigo del en que defende que o galego debe adoptar, na medida do posible, a mesma ortografía que o portugués. A partir desta reflexión, 4 anos depois, fai un anuncio con certa carga de dramatismo no prólogo á 7ª e última edición da súa Gramática Elemental del Gallego Común, que é esta que vedes aquí, non? Que xa fora corrixindo moito desde a primeira que vos mostrei antes, non? E nesta, no prólogo desta gramática, é onde di que xa non vale a pena facer máis mudanzas na súa gramática e recoñece que ela debería reescribirse de novo para incorporar o novo ideario, non? 2 anos máis tarde, en 1981, el publica o primeiro libro en galego no que se coñece como galego reintegrado. Antes houbera numerosos ensaios de aproximación á grafía portuguesa, mas non da forma coherente como aparece neste primeiro libro, non? E foi nese mesmo ano que nasceu o movimento reintegracionista do que ele se tornou o grande pensador. E que propugnaba este ideario? Que propugnaba o ideario reintegracionista que se tornou tan polémico en Carballo? Bom, pois en palabras do propio Carballo, propugnaba que o galego ou era galego-portugués ou era galego-castellano. Para Carballo, se queríamos garantir a sobrevivencia do galego como lingua de comunicación, deberíamos continuar vinculados ao romance occidental da Península Ibérica, quer dizer, ao portugués, que surxira na propia Galiza, non? Para iso, sería preciso diluir as fronteiras entre o galego e o portugués, sobre todo a ortográfica, que era, digamos, a máis artificial, ou a que dificultaba máis a cooperación entre as diferentes variedades do idioma. Que significaba isto na práctica? Na práctica significaba que el pasaba a escribir o seu nome en vez de con B e con L, con V e con LH, que é o que o tornou moi coñecido nas décadas posteriores. Ben, para concluir, quero acrescentar algo que acho que serve para cualquier xénero cultivado por Carballo Calero e non só ensaio lingüístico, que é o que estamos a ver neste vídeo, non? O que máis chama a atención de Carballo Calero non é tanto, ou non é só o facto de ter tido todas estas dimensóns e todos estes papéis na historia da nosa lingüística, senón, sobre todo, a evidencia de que as exerceu con enorme brillantez, con excelencia. Neses papéis confluíron dúas características que podemos considerar non intelectuais, senón persoais do propio Carballo, non? E que tiveron unha importancia tremenda no facto de que a súa obra pasase a ter tanta influencia nas seguintes xeracións de galeguistas. E esas características son o rigor, o tremendo rigor con que fixo todo, con que escreveu cada páxina, e a pedagogía. A intención permanente dos textos de Carballo é comunicar con todo o mundo.